ordinaria do Pleno da Corporación do Concello de Trabada de mércores 28 de maio de 2025. Vamos co primeiro punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da acta da sesión ordinaria de Pleno celebrado en data 26 de marzo de 2025. Non sei se quer comentar algo neste punto. Unanimidade, entón. Segundo punto da orde do día, dación de conta das resolucións de alcaldía, que, bueno, xa estiveron á súa disposición. Terceiro punto da orde do día, toma de coñecemento da renuncia á acta de concelleira de dona Julia María Fernández Barcia. A continuación vai pasar a ler o escrito que presentou Juli no pasado mes de abril o señor secretario. Gracias, señor alcalde. Pois, bueno, según nos presentou o escrito que tivo entrada neste rexistro do Concello en data 29 de abril, polo que cito textualmente que Julia María expón que a que suscribe é concelleira do Concello de Trabada dende o día 13 de xuño do 2015, continuando na actualidade no exercicio de dito cargo, e que por motivos profesionais presento formalmente mediante este escrito a miña renuncia á acta de concelleira do Concello de Trabada. Polo tanto, solicita que se teña por presentado este escrito, sírvase admitido e teñan en ben aceptar a miña renuncia expresa ao cargo de concelleira do Concello de Trabada. Despois de ler o escrito o señor secretario, bueno, como ben dixo a compañeira Juli, por motivos profesionais tuvo que renunciar ao seu cargo de acta de concelleira. Bueno, non me queda outra que agradecerlle tanto a súa boa labor, o seu traballo que fixo durante casi 10 anos polo Concello de Trabada, que, bueno, todos aquí o resto de compañeiros que estamos aquí sabemos o intenso que foi, e, bueno, é todo canto traballou, todo canto chorou, e todo canto se esforzou para que Trabada seguise mellorando. Ademais, bueno, é unha das compañeiras que levamos aí dende 2015, e, bueno, eu personalmente sei tamén o complicado que é compaginar o traballo con ser concelleira aquí no Concello de Trabada, dado que, bueno, eu os primeiros anos, no 2015 tamén tiven que lidiar un pouco con esas complicacións, e, como dicía, agradecerlle todo canto fixo polo Concello de Trabada, e que, bueno, sempre quedará aí no recordo por eses 10 anos tan intensos de traballo. Vamos co cuarto punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da modificación orzamentaria na modalidade de transferencia de crédito. Neste punto, propónse a transferencia de crédito dunhas partidas do orzamento a outras, debido a que conseguimos diferentes subvencións para levar a cabo actuacións no noso Concello, e, como en prácticamente na maior parte delas vamos, como non nos subvencionan o 100% do importe do proxecto, bueno, temos que facer unha aportación importante de fondos propios do Concello, e por eso, temos que facer estas modificacións en función das axudas que vayamos conseguindo. O importe a transferir entre partidas sería de 33.148,02 euros, e aquí, chegado a este punto, gustaríame destacar tanto o bo traballo, tanto dos técnicos do Concello como do equipo de goberno, dado que, bueno, contamos cunha porcentaxe moi alta de axudas acadadas. Iso significa que se fai ben o traballo, que se elaboran ben os proxectos, e, ademais, intentamos sempre adaptalos según máis puntúa a orde de subvención a que concorremos, e que se tramita en tempo e forma e correctamente toda a documentación que así se nos require. Como sempre digo, nesa liña vamos a continuar desde o equipo de goberno, que é solicitando todas as axudas ás cales poidamos acceder dende o Concello de Trabada, as cales encaixen cas nosas características de poboación e demais, e farémolo a todas as administracións como o vimos facendo nestes todos anos. Ten o turno de palabra.
Bos días a todos. Bueno, en primeiro lugar, disculpar a Eliseo que non pode estar hoy con nós. Tamén quero, bueno, dar unhas palabras a Julia María, que, bueno, que foi unha compañera de corporación pois moi boa, levámonos sempre ben, e, bueno, pois deseolle o mellor na súa vida, non? Nada, nosotros vamos a abstenernos neste punto, nada máis, non teño nada que dizer. Vale. Pois sometemos a votación este cuarto punto da orde do día. Votos a favor? Abstención? Dúas. Votos en contra? Ningún. Vale. Quinto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora do precio público pola utilización do ximnasio municipal. Neste punto, propónse engadir un novo apartado ao artigo 4, que é o de pérdida de condición de usuario. O apartado que se propón sería o 4.5, que di: a falta de pago da cuota durante 2 meses consecutivos implicará a perda automática da condición de usuario, sen prexuízo que solicite rehabilitar en calquer momento. Con este novo apartado do artigo 4, con esta modificación, reduciríamos o número de recibos devoltos, dado que cada recibo que ven devolto para o Concello supón un custo. Ten o turno de palabra. Vale, neste punto estamos a favor, e, bueno, parece ben esta iniciativa deste punto. Moi ben, sometemos a votación este quinto punto da orde do día. Votos a favor? Sexto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da conformidade co proxecto da obra Mellora do abastecemento a Ribadeo e Trabada e a compromiso de recibir as obras situadas no seu ámbito territorial e como titular asumir a súa posta en servicio, explotación, mantemento e conservación. Tras a aprobación do convenio que xa tivemos, que xa aprobamos aquí en pleno anteriormente entre Augas de Galicia, Concello de Ribadeo e Concello de Trabada para executar o proxecto ese da auga que vai dende Vilar Botote a Ribadeo, e tras a revisión e a análise do proxecto, o segundo punto que nos corresponde é aprobar a conformidade do proxecto e o compromiso de recibir as obras situadas no territorio do Concello de Trabada. Neste punto, como xa fixen en anteriores ocasións, gustaríame destacar como xa mencionara nese pleno onde aprobamos o convenio, o bo entendemento que temos entre concellos, tanto do Concello de Trabada como do Concello de Ribadeo, que, como sempre digo, a pesar de pertenecer a diferentes partidos políticos, dá gusto cando se traballa así en conxunto, e como digo, quero destacar esa boa relación entre os dous concellos, dado que, con esta actuación, que é moi beneficiosa para os veciños de Ribadeo, desde logo, e tamén para os veciños de Trabada, tanto das parroquias de Sante como da ría de Abres. Gustaríame destacar tamén o traballo do equipo de goberno, porque conseguimos que se fixese esta actuación sen ter que poñer ningunha aportación económica por parte do Concello de Trabada. Creemos que ese é o camiño, que é manter a boa relación coas diferentes administracións e concellos veciños, en definitiva, para acadar e executar proxectos que beneficien aos nosos veciños e veciñas de Trabada. Ten o turno de palabra. Moitas gracias. Si, nosotros vamos a votar a favor, como pode ser de outra maneira, porque, é moi beneficioso para o noso Concello. E, unha vez máis, como dixen tamén no outro pleno, agradecer o entendemento con Augas de Galicia e ao Concello de Ribadeo por todo o seu traballo. Nada máis. Moi ben, sometemos a votación este sexto punto da orde do día. Votos a favor? Vale. Sétimo punto da orde do día, debate e aprobación se procede de iniciar o expediente de investigación para investigar a titularidade das parcelas con referencias catastrais 27.061K002002060000UM e da outra referencia catastral que é 27.061V00300227000RS. Aquí neste punto, tras detectar
por parte do Concello de Trabada. A corta de madeira, pois nestas dúas fincas as que fan referencia estas referencias catastrais mencionadas anteriormente, pois continuamos co procedimento de investigación, dado que, bueno, según nos consta nas certificacións catastrais, a titularidade desta finca é ao 100%, destas fincas, perdón, é ao 100% do Concello de Trabada, entón, pois, polo tanto, é necesario aprobar no pleno este sétimo punto da orde do día e así continuar co procedimento. Dende logo, pois, é a obriga do equipo de goberno pois, defender o que é de todos os veciños e veciñas de Trabada e levar a cabo as actuacións que correspondan pois, según o procedimento. Ten o turno de palabra. Estou de acordo, o único que dudaba era por que se vai investigar a titularidade logo. Sí. Entón, agora xa mo aclarou co tema dunha corte de madeira e tal, pois entón non teño máis nada que dicir. Sí, o motivo foi... Sí, simplemente iba a preguntar que motivo era o de... Foi ese, detectamos que houve esas cortas de madeira, bueno, cremos que son de titularidade, así se reflexa no catastro, bueno, por iso vamos seguir co procedimento de investigación e, bueno, como dicía, é a obriga nosa, dende logo, en canto se detecta que pode ser de titularidade municipal, pois, actuar según corresponda. Non sei se quer comentar algo máis, sometemos a votación. está claro, totalmente de acordo. Vale. Sometemos a votación este sétimo punto da orde do día. Votos a favor. Octavo punto da orde do día, asuntos de urxencia, que non temos, noveno punto da orde do día, rogos e preguntas. Vou pasar a responder as preguntas, o rogo, e máis as preguntas que nos planteou no anterior pleno, perdón, e despois pois, poderá formular os rogos e preguntas que desexe, que serán respondidas no seguinte pleno do mes de xullo. O primeiro rogo foi roga que o Concello de Trabada solicite ao Goberno de España que, sendo competencia estatal as seguintes medidas para paliar o déficit de médicos de atención primaria, axilizar a homologación dos títulos universitarios mentres nin se transfira a competencia ás comunidades autónomas para incorporar de maneira inmediata as prazas acreditadas á oferta formativa de especialistas. Modificar o Estatuto Marco para elevar ata os 72 anos de idade máxima para o exercicio da profesión médica. Acelerar a implantación da especialidade médico de urxencias. Incorporar medidas para incentivar as prazas consideradas como de difícil cobertura para lograr a súa cobertura. A ver, eu chegado aquí o tema de sanitario, eu entendo, bueno, pues que lles manden traer este rogo a todos os plenos de todos os concellos, pero eu creo que tiñades que dar un pouquiño de vergonza polo feito de que é o seu partido quen goberna na Xunta de Galicia, que é quen nos está desmantelando por completo o sistema sanitario en todo Galicia. Deixanos sin médicos, aquí no Concello de Trabada podemos comprobalo, como é a situación, sin ir máis lexo fai uns días, pois volvíamos estar sin médico ou estamos 4 horas é de casualidade, casi. Xa non falemos nos hospitales, xa aquí no hospital que temos máis cerca, o Hospital da Costa, que nos están deixando pois, sin ningún especialista prácticamente, e despois, ainda máis grave, que nos derivan a clínicas privadas, porque, bueno, pois así, pois os seus amigos do negocio, pois van sacando algún carto máis. De verdade que non concibo como vostede pode defender a xestión da sanidade en Galicia por parte da Xunta de Galicia. Porque, para min, eu creo que defende o indefendible e casi se están a rir dos veciños e veciñas de toda Galicia, desde logo dos de Trabada tamén. Igual que se están a rir pois, das familias daqui do noso colexio, porque a Xunta fai reformas aquí todo ao redor de Trabada en todos os colexios, pero aquí ni unha sola ventá, ni unha sola porta nos cambian siquiera. Igual que se están rindo tamén dos nosos produtores de fava, porque, bueno, neste caso ainda eu creo que é máis grave incluso porque lles prometen axudas directas e bueno, ainda pois, siguen esperando por esas axudas que prometeu, e máis directamente eu estaba diante dela cando fixo a señora conselleira de Medio Rural. Así que, repito o que lle dixen antes, eu creo que, bueno, deberan, non sei,
darlles casi un pouco de vergonza traer temas como o sanitario ou da sanidade en Galicia, cando son vostedes, os seus partidos, que queren destruir a sanidade pública en Galicia. A segunda pregunta que formulou no pasado pleno: que lle parece ao Grupo Municipal Socialista o voto en contra do PSOE no Congreso a iniciativa do Partido Popular para controlar a superpoboación do lobo? Unha vez máis, vólvenos a facer unha pregunta sobre asuntos dos cales non temos ningunha competencia como Concello. Desde logo, como equipo de goberno, por suposto que estamos a disposición de todo veciño ou veciña afectada polo lobo para axudarlle en todo canto estea na nosa man, pero, dende logo, desde o Concello, repito, sabe de sobra que non temos ningunha competencia ningunha. E así yo digo, que se non sabe que preguntarnos nos plenos, en vez de volver a traer outra vez as mesmas preguntas, además sabendo que son temas de que non temos competencia ningunha. A terceira pregunta que planteou no anterior pleno, en canto a traballadora do SAF que causou baixa fai 2 meses, por que se presionou para que firmara unha renuncia ao seu posto de traballo? Eu creo que aquí nesta pregunta, además, contando que temos hoxe a traballadora aquí, eu creo que moitas veces non é consciente do que nos pregunta nos plenos, porque antes de sacar un tema como este nunha sesión que desde logo é pública, que pode velo quen así o desexe, eu creo que debera informarse da realidade dos feitos. E só lhe vou dicir unha cousa, que non vou entrar en detalle de explicar o que pasou, dado que, como digo, temos a traballadora aquí. Realmente é así, yo transmitín a ela que polo ben da súa persoa e sobre todo pola súa imagen, que eu creo que non sería un plato de moi bon gusto pa naide, e menos para ela, que eu contase públicamente ou explicase aquí que sucedeu para que esa persona finalmente renunciase voluntariamente ao seu posto de traballo. A cuarta pregunta que plantexou no anterior pleno, centrándose na instalación de cámaras no casco urbán, respecto da pregunta que xa contestou, vai instalar as cámaras ou non? Volveme a facer outra vez a mesma pregunta que fixo no pleno de xaneiro. Vostede pide que se instalen cámaras de seguridade no casco urbán, e logo o resto de veciños de Trabada non tenen o mesmo dereito? Que se instalen cámaras igual que no casco urbán? Claro. Desde logo, o que temos claro é que para nós, o equipo de goberno, ten a mesma importancia todos os veciños e veciñas das 8 parroquias de Trabada. E como comprenderá, poñer cámaras en todos os barrios, en todos os lugares das 8 parroquias de Trabada, supón unha inversión de miles de euros. Agora ten o turno de palabra para plantexar as preguntas que se responderán no pleno do mes de julio. Vou primeiro co rogo que traemos hoxe ao pleno. Dentro do PP de Trabada creemos que a caza é fundamental para o control cinexético do noso concello e tamén contribúe a que as explotacións gandeiras poidan desenvolver mellor o seu traballo e non teñan grandes perdas por destrozos nas súas fincas ocasionadas polas distintas especies cinexéticas. Os cazadores demandan un espacio para que poidan realizar as súas xuntanzas e coordinar actividades. Creemos que un lugar idóneo é a carón do Punto Limpo. Hai espazo suficiente e está alonxado dos núcleos de población, polo que non molestaría a ninguén. A vista do exposto, pedimos ao Grupo de Goberno que se lles habilita aos cazadores ese espazo e colabora na posta en marcha desta iniciativa do noso grupo e que les demanda. Paso á primeira pregunta. Cando van vostedes diseñar un plan de desbroce para que non pase o mesmo todos os anos e tiña sen desbrozar a metade do Concello no mes de xuño? No programa de fomento de emprego no medio rural posto en marcha pola Xunta de Galicia, no ProRural, este ano vai conceder 2 empregados pagados íntegramente pola Xunta de Galicia. Os nomes xa os ten ou vai ser un proceso de selección limpo? O tema do lobo eu entendo que estamos todos para axudar aos veciños, pero eu pregunto simplemente que o que opinan sobre o seu partido, porque ustedes pertenecen ao PSOE, sempre votan valores fora. Simplemente estou preguntando eso. Ou son do PSOE para todo ou non son para nada. Simplemente que opina de que o PSOE queira protexer o lobo ante os gandeiros.
Tema da traballadora do SAF, pois eu xa sei que está presente, pero a miña obriga como portavoz da oposición, cando os veciños me fan chegar unha serie de comentarios, e a propia traballadora tamén, pois a miña obriga é preguntarlle a vostede cal foi o modus operandi e polo que ocurriron eses feitos. Entón, eu, como non me aclarou nada, evidentemente non me vou fiar nin da palabra nin Cal é a pregunta que quere transmitir? Cal é a pregunta que quere facer? Por que se chegou a presionar a unha traballadora do SAF para que renunciara ao seu posto de traballo? Nada máis. Moi ben, pois sen máis, levanta a sesión. Graciñas a todos e a todas.